Agradecer sempre vir aquí ao Boeva, estar aquí con vos, desde Compostela. Traio así, novas engranaxes, novas estruturas máis mugrientas, non? Somos as mugre, non sei se xa vos soa, non? As mulleres galegas rebeldes e engrasadas. Estamos aí tamén a nos construir unha experiencia moi linda, vital, chea de sentimentos, de medos e de rebeldías, non? Estamos aí e tentamos contagiar a nosa mugre, non? Sabemos que non é unha palabra acaída en galego, sabemos que hai por aí algún filólogo, mas é unha palabra que nos definiu nun momento dado como un feminismo integrador, non? Quizás tamén a min me chama moito máis pola experiencia transfeminista desta que vai sumando loitas, non? Trans, marica, bollo, puta, inmigrante, e que pouco a pouco nos sumamos e que é importante no momento actual no que se nos están a dar por todas as bandas, por todos os paus, xa non queda case costados que recibir máis hostias e non sabemos tampouco como sair adiante, non? Estamos nun momento incluso de falta de creatividade, non sei se recuperar vellos modelos de loita anteriores a esta presunta democracia que é un post-franquismo tardío, que non é democracia como tal, onde os dereitos fundamentais se nos están a acoutar novamente, dereitos fundamentais que os vivimos, saboreámonos. Cando falan da clandestinidade, falan de clases, falan da loita da clases obreiras, para min desde aí ten moito sentido, non? E falan tamén de como estaba a realidade anterior. Eu durante moito tempo traballei en inmigración, ou se pode dicir que xa non desexo, acabou a miña tarefa, non? Tamén porque estou bastante queimada con ese mundo, mercé a policía, non? E con ese traballo, acompañei algunhas compañeiras latinoamericanas a interrupción voluntaria do embarazo, da gravidez. E xa o modelo non me gustaba, mas o que ven agora é pior. Non me gustaba porque non entendía que as mulleres que eran soberanas, que non necesitaban tutela, o que se supón en todas as latitudes, que non hai pouco en Uruguai tamén están con a mesma liorta, con a mesma lea, se gaña Tabaré Vázquez, o sustituto de Pepe Mujica, é un tipo vencellado Opus Dei, manda a xoer na Habana. Por iso hai unha nova candidata que quere facer frente a Tabaré Vázquez, que é Constanza Moreira. O apelido parece moi noso, non? E será, seguro, porque alá hai moito. Pois acompañaba estas compañeiras, incluso unha que foi durante un tempo a miña compañeira moza, a miña rapariga, que tivo que ir a un centro de orientación familiar e ela preguntábame: orientación, non estou desorientada de familia, que non quero. Laura, por que teño que ir aí? Xa que el modelo non nos gustaba, porque entendíamos que a legislación naquela altura era unha legislación que non daba a soberanía sobre nós mesmas, sobre cada unha. Que, ao fin e ao cabo, nós non necesitamos tutela, ainda que nos tutelen unha e outra vez o papá Estado, non? O patriarcado, o heteropatriarcado está sempre tutelándonos, dándonos, concedéndonos en base á tolerancia e dereitos. Os dereitos non son tolerados, os dereitos son de xustiza e, por tanto, témolos. A tolerancia como tal, eu non a comprendo. Cando unha persoa di tolérate, debería reflexionar. Tolerar é unha situación, sobre falando con algunhas compañeras de Latinoamérica, a tolerancia dase, entre aspas, de unha persoa branca, burguesa, cara unha persoa preta, negra e obreira, non? A tolerancia é de xustiza, os dereitos son de xustiza e rabiamos por telos, non? No momento actual eu creo que a existencia de todos os movimentos debería de ser a existencia dun movimento único, non? Creo que se algo non está a axudar a resolver quizáis a pataca quente que temos enriba da mesa, que nos está a ferver a cada unha nas nosas mans, nos nosos corpos, que nos están a vapulear, e ver como seguimos con protagonismos das casas, ás veces esas que chamamos mixtas, heteropatriarcais, disculpade, pero si as penso, que siguen moi cheas de protagonismos estériles, non? Eu creo que é un momento xa de, igual que se fixo durante estes anos, unha proposta do 8 de marzo por parte, e sei que é un traballo arduo, non? De sumarnos todas as compañeiras para organizar un 8 de marzo, que sexa un 11, que sexa un 9, pero en todo caso un traballo arduo, pero somos capaces de resolver
a celebración, vindicación dun día especial para o conxunto da poboación, porque o feminismo ten que ser para o conxunto da poboación, non? Así o entendo. E iso é tamén un convite, non aos compañeros que estades aquí, senón aqueles que non están, ou non aquelas que estamos aquí, senón aquelas que ainda non están. Eu únicamente, pois iso, non son especialista no tema, pero sei que a lei abonda moito máis cousas, hai cuestións que tamén a lei vai reverter unha volta cara a estados anteriores en canto a historia deste estado español, desta mentira que temos, en canto aos dereitos das mulleres lésbicas, das compañeras lésbicas. Hai un montón de retrocesos que esta legislación e o que ven novamente a tutelarnos, non? A darnos pautas de como nos temos que comportar para ter un etos e un comportamento o máis ben acaído para este fascismo gobernante, non? Que na actualidade o que creo que temos que ser rebeldes e utilizar a sororidade, utilizar a solidaridade para estarmos con todas e pensar que o que nós aquí pelexamos ten tamén uns ecos sociais e políticos fora, non? Moitas veces nós caímos no embigo, e non porque estemos en Vigo, brincadeira, sino porque realmente pensamos nas nosas loitas, non vemos moito máis aló, quero dicir, as nosas loitas son as loitas destas compañeras de Argentina, desta zona, desa provincia, non? De Santa Fe, San Luis, bueno, e falan tamén de provincia de San Juan, debe ser. Ademais coinciden os nomes que o paisito estive un mes maravillándome, non? Desconectando garras. Eu creo que non sei, non sendo especialista, eu sei, porque creo que por aquí hai compañeras que desas profesións ou desas militancias teñen tamén pregado moito e están aquí porque van a continuar a pregar. Eu que creo que debemos de utilizar todas as inercias que poidamos para sumar. Sumar tamén nas casas estas, nos sindicatos, nas organizacións políticas, estas que tanto nos gusta dividir ou multiplicarnos, pero que en todo caso ten todo o dereito a existir cada cal, pero que en todo caso aí o que debería de ser é sumarnos nun momento concreto, resolver, aparcar por momentos diferencias tamén nos feminismos, non? Na marcha mundial, por exemplo, ao principio, lembrome, non sei se hai aquí, mellor non, lembrome que cando en Compostela nos reuníamos na Casa Encantada, aquela que nos reuníamos, xa choveu, sí. Que frío pasaba. Sí, tiñamos calor de outra tipo, non? Pois, cando viñeron as mulleres cristiás, algunhas demos así como... Pero realmente canto tiñamos que aprender tamén delas e canta tamén tiñamos que... Cantas loitas podíamos facer cando elas. É dicir, é un momento de... Eu non son cristián, pero respeito esas compañeras cristiás porque fan un traballo dentro do seu campo, non? Das súas militancias ou activismos. Non sei, eu animo tamén a participar en todas as manifes cantas haxa e saber que non temos que caer na desesperación. Se algo que falamos ás veces estes días en Mugre, que nos reunimos semanalmente, asambleariamente, ao redor de 60 compañeras, moitas roubadas aquí da vosa comarca. Somos así as de Compostela. Pois, non caer na desesperación, non? Sabemos que o tempo é fodido, que moitas de nós, das mugres xa moitas están alén do mar, alén do Piornedo, moito máis aló dos Pirineos, que é un momento complicado para as mozas, para as mozas, e que hai un problema real que cada vez somos máis as carenciadas, non? As que estamos nas marxes, movéndonos aí nas marxes, porque non nos deixan ao centro. É un momento quizás de sair con toda a forza estas convocatorias que agora se fagan, que supoño que non será a última a do 9 de marzo, porque Gallardón e toda a súa fariseada van continuar a molar un pouco máis, e eu creo que en algún momento, e ansío, que haxa unha revolta, non? Unha revolta porque vexo que hai ansia de cambio e ansia de mudar, e desde logo algunhas sabemos que imos estar aí, con inteligencia que nos recomendan as militantes
porque en Uruguai eso xa está, militantas, intendentas, axentas, quer dicir, as palabras xa foron deturpadas no bon sentido da palabra. Bueno, pois as militantes de Uruguai, as mujeres de negro, dicían que había que utilizar a inteligencia porque realmente desde alá o que observan é unha dictadura. Nos aquí ainda pensamos que estamos a ver se logramos mellorar esta democracia. Desde fora xa observan o que hai, algunhas xa o sabemos tamén. Realmente estamos voltando ao momento de cárcere, represión, policía, hostias, multas, multas, alguén falaba antes de multas fora, multas, cantidad de multas, e que virá a lei esta de inseguridade, non? E que a lei de inseguridade tamén nos vai afectar a nós como mulleres, nos vai afectar a todas e todos os que bregamos por un mundo mellor, e que aí tamén nos temos que utilizar a inteligencia práctica de como resolver, non? As agresións. E máis nada, estou aquí con vos como unha máis, non teño fan de ninguna outra cousa. Gracias. Bueno, boas tardes a todas. Un pouco o que vimos no vídeo é un pouco cando na pregunta que mulleres abortan, todas podemos abortar, non? Todas que podamos ter relacións sexuais con un home podemos abortar. O dereito ao aborto é o centro, sobre todo, en unha concepción de dereitos humanos que os dereitos humanos dícese dende o momento do nacimento. Dereito á saúde, dereito á vida, dereito á dignidade. E despois de 1994 empezas a falar dos dereitos en saúde sexual e reproductiva. Collemos un campo máis amplio, falamos de sexualidade, por un lado, non sexualidade tópica, típica dun xeito, senón sexualidade en todo o seu amplo sentido, e o dereito a reproducirse cando queiramos. É unha aspiración de todas as mulleres ao largo de toda a historia. Sempre se quiso tentar planificar cantos fillos, cuándo, se se quere, se non se quere. A historia vai avanzando, en todos os métodos anticonceptivos permiten poder decidir cando pode ser ese momento da maternidade. Aquí en España o dereito aos anticonceptivos son legais desde o ano 1978, non é algo de toda a vida, é algo relativamente recente. O dereito aos métodos anticonceptivos irreversibles, como é a ligadura ou a vasectomía, é dende 1983. E despois, no 1985, é cando sale a primeira lei, aparte de que houbera na República, que foi un pouco o período de tempo, onde se despenalizan algúns presupostos para a interrupción do embarazo. O presuposto de violación, o presuposto de malformación fetal hasta as 22 semanas, e o outro suposto era de risco da saúde da muller, tanto física como psíquica. Un pouco despois sale unha lei onde as clínicas onde se poden realizar abortos hai unha acreditación coa serie de requisitos que teñen que ter, e esos primeiros problemas iniciales foron difíciles porque aquelo, o tema que é de toda a vida sabido que é en todo o mundo, non é aquí, é en todo o mundo, en todo o mundo onde hai mulleres e homes e teñen relacións sexuais, unha muller pode planificar e pode fallar en esa planificación ou non planificar. Bueno, aquí vimos un pouco no vídeo as circunstancias, e cualquier circunstancia pode chegarse ao momento de ter que plantearte unha interrupción de embarazo. Esta primeira lei foi difícil, hubo moita obxección, pero pouco a pouco foise normalizando a situación, e despois no 2010 empeza a ver, saca unha nova lei en donde xa é unha lei un pouco máis preventiva, porque é lei de saúde sexual e reproductiva, incluye este aspecto que non incluía outra, e interrupción voluntaria do embarazo. Sempre que se fala de aborto, eu creo que é moi importante saber o que é un aborto. Un aborto é unha interrupción do embarazo, que pode ser de forma natural, de 100 embarazos que empezan, 10 ou 15 pérdense de forma natural, espontánea, sin ningún tipo de intervención, ou por intervencións de malas condicións de vida ou de laborais, non? E
voluntaria, o sea, unha interrupción voluntaria. Non quere dicir que, porque haxa unha lei, todas as mulleres teñen que abortar, non. Que haxa unha lei que dicir que a muller que quere pode facer unha interrupción de seu embarazo. Entón, a parte progresista desta lei é que pon que até a 14 semana a muller pode decidir libremente sin ter que pedir ningún permiso, como era na lei anterior, que tiñas que ir ao psiquiatra ou tiñas que ir calquer cousa, que unha muller decide ou interrumpir un embarazo sin máis problema, é dicir, ca súa propia vontade, non? Fai unha solicitude, ten 3 días para pensarlo, danlle unha información, que agora falan o dereito á información, na lei actual, que está dentro do 2010, unha muller que solicita unha interrupción, danlle en un sobre todos os dereitos que ten, todos os recursos que hai, todas as cousas que lle poden facilitar se quere continuar co embarazo. Esta lei tamén inclúe a malformación fetal até a 22 semanas e fala tamén que pode ser máis tardía se o problema no feto se diagnostica máis tardiamente. Porque moitas veces un embrión vai crecendo, chega a feto, podese ver unha serie de problemas, ou esos problemas poden ser diagnosticados máis tardes. Entón, as mulleres con problemas graves nos fetos que pasaban das 22 semanas quedaban fora da lei do 85. Aquí se inclúe, se pon unha serie de condicións, digamos que hai un comité a nivel de cada hospital que evalúa esa interrupción que é máis tardía, pero que a muller ten esa posibilidad de acollerse a interrupción. E despois tamén era os supostos de risco de saúde física ou psíquica. Ten un plazo de 3 días para pensar, igual que anterior, ti faz unha solicitude, e danche 3 días para que ti recapacites, como se houbera dudas de que ven recapacitado, pero bueno, 3 días para seguir, si sigues na mesma idea. Unha cousa novedosa da lei de 2010 é que as menores de 16-17 anos poden acceder a unha interrupción de embarazo sin ter que ter a obriga de estar cos pais, o panai ou co pai. Hai que decir que de todos os abortos que hai en España, ao ano hai ao redor de 110.000, 118.000. É unha cifra bastante estable. Non aumentou o número de abortos desde a lei do 2010. Que dicían, ahora van a abortar todas. Non. O sea, o número estable é un número similar ao que hai en Europa. O sea, a tasa de abortos que hai neste país é o mismo que o resto de Europa. O sea, non é que aquí o paraíso do aborto, como falan por aí, non? A tasa é prácticamente a mesma. E desas mulleres novas que podían acollerse á lei de interrupción do embarazo, que non foran acompañadas, é menos dun 10%. E coincide con problemas de mulleres que teñen os pais fora, o que falaba de emigrantes, igual os pais están fora, non están aquí, ou problemas sociais graves dentro da familia, que de maltrato, de problemas sociais importantes. O sea, que tampouco que as chavalas novas estén todas abortando sin permiso dos pais. A maior parte van acompañadas. O sea, é unha realidade que nos falan dela así como que a cousa é terrible, pero non é tan terrible. Entón, o tema do aborto sempre é un tema que existiu durante toda a vida, en toda a historia da humanidade está contemplado, en tratados de medicina, xa da época dos gregos, na medicina china, en todos os sitios, hai unha parte onde se fala como se fai unha interrupción de embarazo. O sea, é algo que está presente sempre ao largo da historia da humanidade. Que depende entre vida-persona é unha cousa, persona é outra. O sea, é distinto un ovo cunha galiña, o sea, é unha semente que a planta, o sea, eso o sabémoslo todas. Entón, cada muller ten a capacidade para decidir no momento que se lle plantee esa situación, pois ten capacidade, igual que ten capacidade para decidir seguir co embarazo, ten capacidade para decidir pois non seguir co embarazo. Que pasou despois? Pois que agora este señor Gallardón dice que isto ten que cambiar, non sabemos moi ben por qué, porque é unha situación, igual que a lei do principio do 85 foi conflitiva, hubo un mogollón de denuncias, agora estamos nunha situación estable, vamos, a lei tampouco se estaba aplicando de forma
igual en todo o país, o sea, hai comunidades en que teñan que ir fora, o sea, esta lei non había unha equidade de acceso a todas as mulleres, pero polo menos en teoría na lei estaba esa posibilidad, que foras rica, foras pobre, viviras aquí ou alá, o sistema público de saúde tiña que asegurar que dentro das súas prestacións está a interrupción do embarazo. Ora sacan esta lei, ou intentan sacar esta lei, non, un anteproyecto, que é Lei de Protección del Concebido y de los Derechos de la Mujer Embarazada. Hai diferencia, non, entre Lei de Saúde Sexual e Reproductiva e Interrupción Voluntaria do Embarazo, e como falamos de dereitos humanos que sí que estamos recoñecendo, falamos de unha interrupción voluntaria, e aquí falamos de Lei de Protección del Concebido. Mismo a Lei do 85 foi varias veces ao Constitucional, foi 3 veces, o PP foi 3 veces, a Lebona. E sí, aquí en noso país temos unha lei, o concebido ten unha serie de protección, non? Require protección e apoio, e a muller ten dereitos porque é unha persona xa nacida e ten dereitos recoñecidos, e o Constitucional sempre falou esa protección ao non nacido, pero sempre dixo que primaba era o dereito da muller que xa está nacida e adulta, que todo isto que dicen é anticonstitucional, non, levárono 3 veces, e as 3 veces volveron a decir lo mismo. Cal é o gran cambio? Bueno, o título xa di moito, non? O gran cambio é que podes abortar en 2 tipos de circunstancias, ou porque é violada esa muller denunciou, ou porque hai risco para a saúde física ou psíquica, acreditado por 2 especialistas. Nas leyes anteriores, normalmente, se tites unha enfermedade física ou psíquica, o especialista ou a especialista que debate o caso fai un informe que di esta muller, por o seu problema de diabetes que é moi complicado tal, supón un risco para a súa saúde e estaría incluída dentro do presuposto da lei. Ese especialista que é o que che conoce. Ahora require 2 especialistas. Eses especialistas non poden ser do mismo centro onde vai a practicar o aborto. O sea que si o meu problema levamo no hospital Seral, eu non podo abortar no Seral, vai a ter que ir a abortar non se sabe a donde. Porque obstetricia nesta área non máis que hai no Seral. Entonces, normalmente unha muller que agora que ten un problema de saúde ingresa no hospital, a especialidade dela dice, bueno, en este caso hai que ter estes cuidados para practicar o aborto, e hai unha protección da saúde da muller. Entón, aí, esos xa quedan 2 especialistas que non pode ser do centro. Despois ten que pasar por unha información verbal sobre os dereitos do non nacido, e cales son as prestacións e axudas que pode ter se sigue co embarazo. O sea que levamos 2 especialistas máis esa comisión de apoio que en teoría serían as traballadoras sociais, pero que a lei dice que tamén poden externalizar, como dicen agora privatizar, externalizar ese servicio con outra organización, que pode ser todos os dereitos da vida, non? Todos estes grupos que hai, poden contratar, co cual a información que vai a recibir esa muller pode ser como moi tendenciosa e moi criminalizadora desa situación que quere vivir. O sea, levamos 3, e despois outro, un informe médico onde se lle dice que riscos pode haber na interrupción do embarazo. O sea, que levamos 1, 2, 3, 4. O embarazo é algo que empeza e continúa, entón, se entre unha consulta e outra consulta pasa certo tempo, a información dos dereitos outro tempo, a información de como vai a ser o proceso de interrupción outro tempo, e logo tes 7 días para pensarlo. O sea que esta situación que había ahora, ca lei do 2010, que os abortos estaban realizándose en estadios moi tempranos, antes no primer trimestre estaban sendo 80 e tantos %, co que supón menos risco para a saúde da muller, unha interrupción de embarazo, canto máis precoz e menos risco, o sea, ten menos risco físico, menos risco psicolóxico, o sea, que é algo positivo que se recomenda, canto máis precoz a interrupción de embarazo, millor. Con isto xa vamos a perderse. A cuestión esta da intimidade que falaban aí as mulleres en Argentina,
o sea, unha muller que aborta non lle anda contando no supermercado é que estou embarazada e vou abortar, o sea, non, é algo, parte moi íntima, é parte que ninguna muller está satisfeita de ter que chegar a esa situación, e ti se lle vas a ter que contar a 4 distintos, o sea, que da intimidade queda como bastante entredito. E despois outro tema é que se hai unha malformación no feto, non podes abortar pola malformación no feto, se non podes, tens que abortar, podes abortar se ti estás enferma psicolóxicamente e non soportas o continuar co embarazo. O sea que unha muller que aborte, en vez de considerarse unha cuestión de sentido común, de lógica, se hai un problema grave para ese feto, que vou a traer aquí a este mundo unha criatura que igual non vive ou vive en moi malas condicións, é un acto de reflexión das mulleres, en consecuencia. Nos temas dos abortos por malformación fetal, normalmente son mulleres que desexan ese embarazo, que teñen ilusión en continuar con él, e que se atopan con ese problema. É unha situación un pouco diferente a unha muller que decide interrumpir o embarazo porque non o desexa por a circunstancia que sea. O sea, é como moito máis doloroso. Entón, aí, nese momento, tens que ir a 2 psiquiatras diferentes que teñen que acreditar que ti tes un problema de menoscabo importante de la salud con permanencia en el tiempo, ti o anteproyecto. Claro, os psiquiatras dicen que non son adiviños, o sea, un psiquiatra pode diagnosticar ahora que esta persona ten un problema psíquico neste momento o que pode durar, non se sabe. Entonces, este tema que é menoscabo de la salud con permanencia en el tiempo dá unha inseguridade absoluta para todos os profesionais, porque que profesional pode acreditar que isto vai a durar no tempo? Ou é adiviño ou non pode. Entón, este anteproyecto é realmente un atentado contra os dereitos que tiñamos hasta agora as mulleres, o sea, dicir, a lei que estaba, moitas pensábamos que habría que mellorala, pero dicir que ata aí habíamos chegado, isto estamos a piques de perdelo. Non se entende por qué, non é ningún problema, neste momento neste país hai mogollón de problemas graves que resolver, mogollón de problemas de mulleres e homes que están no paro, de toda esa xente con discapacidades que lle están recortando todos os apoios. Eles dicen que isto é para non discriminar a xente con discapacidades. Discapacidade é comedio. Un feto con calquer tipo de problema de malformación dentro do útero está vivindo, non ten incapacidade para vivir dentro do útero. A discapacidade é ao nacer, o que podes ti relacionarte co medio, que non podas andar, que non podas comer, que non podas ter capacidade de pensamento. Podes estar vivo, atado a aparatos nun hospital, o sea, eles dicen que é polo dereito dos discapacitados e por outro lado están recortando todos os dereitos, o sea, toda a lei que había de axudas están recortando. Entonces, é o que falábamos ao principio, os dereitos humanos son dende o momento do nacimento, non antes. O sea, que é unha justificación que dan eles que non está en absoluto basada en unha realidade. Por outro lado, se unha muller ten unha enfermedade que pode transmitir a un feto, por ser unha enfermedade hereditaria que poda presentárselle, cando esa muller decide interrumpir o embarazo, se diagnostica que ese feto está afectado, ese feto se estudia, ese feto se ve que problemas tiña, como eran. Entón, todos os avances que pode estar habendo neste momento en diagnóstico prenatal, que ti antes de que nazca a criatura hai unha serie de medios para intentar conocer o estado se hai algún tipo de problema ou non, todo eso xa non se faría, porque pa que? Porque un pouco va a dicirte que fagas unha amniocentesis porque salga o que salga, ti non vas a ter dereito a interrumpir o embarazo, salvo que digas que estás enferma con permanencia en el tiempo. O sea, pa que vamos, o sea, todos os avances que temos aquí nesta sociedade de diagnóstico prenatal serían, o sea, unha opción é facer un diagnóstico, se informa a muller e a muller decide se sigue ou non sigue con embarazo. Hai mulleres que deciden seguir con embarazo con fillos ou fillas con problemas,
pero a que non quere ten a opción, e ten a opción de facelo en boas condicións, ten unha opción a facelo acompañada, sin ningún risco de ter que ir a clandestinidade. Entón, os profesionales estamos en unha situación de inseguranza absoluta, porque eso de que pode haber multas e sancións cando faz un aborto fora da lei, sempre a hubo, o sea, que antes había, siga habendo, e dicen que vai a seguir habendo, o sea, pois siga habendo. Unha cousa nova que meten aquí é que o dereito a obxección de conciencia, pero non solamente do profesional que fai a interrupción do embarazo, de calquer outro profesional, o sea, aquí ao principio era o celador, o setaba porque decía que non quería levar a camilla o quirófano porque aquela iba a abortar. Bueno, perdone, o sea, usted non ten por que decidir nesto. Ali o setaba o anestesista, o setaba a enfermeiro, o setaba todo o mundo, o sea, e agora realmente a lei o que contemplaba é a persona que realiza a interrupción, é a que pode osetar. Aquí, agora xa pode osetar todo todos os tratamentos sanitarios. Entón, isto é realmente un retroceso, se sale adiante, moi importante. Hai unha lei deste país de 2002, que é a Lei de Autonomía do Paciente, en que ti, ante un problema, podes ter varias opcións a contemplar, o sea, calquer problema sempre ten varias solucións, non hai un solo. Entón, ante un problema de diagnóstico dunha malformación fetal que poda ser incompatible coa vida ou con mala calidad de vida, unha das opcións que contempla a lei é que podas facer esa interrupción. Aí nos quedamos limitados, xa non podemos facer nada, non? Entón, bueno, isto un poquinho así os aspectos, digamos, como máis sanitarios da cuestión. Que abocaría isto? A volver antes da lei do 85. Antes da lei do 85, as mulleres que tuvemos que abortar neste país, ou íbamos a Portugal, ou íbamos a Londres, ou se tiñamos moitos diñeiros, pois aquí en calquer clínica sempre se facía algún legrado. Porque eso, o que decían aí as compañeras argentinas, o sea, sempre foi así. E que pasaba? Eu vivín, en un principio de traballar, vivín mulleres con abortos en malas condicións, co perexel en vagina, as agullas de calcetar, con buracos así no útero, por abortos en malas condicións. A Organización Mundial da Salud reconoce que nos países donde hai leis que son prohibitivas da interrupción de aborto, e nos países donde hai máis complicacións e risco de saúde e de morte para as mulleres, porque a muller que ten pensado non seguir con ese embarazo vai a buscar os medios para non seguir con ese embarazo. E de xusticia e por dereito é que unha muller que decida non seguir, que teña unha asistencia sanitaria adecuada, porque é a forma de protexernos a saúde e o futuro reproductivo, porque moitas veces se hipoteca ese futuro reproductivo se se fai un aborto en malas condicións. Bueno, entonces aquí, pois, eu creo que xa non digo nada máis, pasamos a compañeira, porque Bueno, eu representando a Plataforma polo Dereito ao Aborto, quero decir que esta plataforma galega está desde fai un ano, máis ou menos. Antes xa estábamos pelexando outras organizacións de mulleres, pero un pouco desunidas, e agora estamos todas unidas, ou casi todas, non? Entón, estamos facendo moitas movilizacións e eso, pero bueno. Pero fundamentalmente tamén quería que superase un pouco que todas unidas hemos chegado a unhas conclusións, non? De por que queren facer isto, non? Entón, por que Gallardón quere poñer? Bueno, aparte de que porque venía de atrás, fundamentalmente está apoiado por a Iglesia, que a Iglesia o que queire é ternos, como sempre, no pecado. Nosotros somos as pecadoras. Somos Eva e somos entón, non podemos abortar porque é pecado, non podemos abortar porque para eles o fundamental da muller é a sumisión. Cantas máis fillos temos e máis sumisas estemos, e que sea o home que decida cantos fillos vamos ter, pois así. O sea, para a Iglesia a muller non ten dereitos, así de claro, non? Entón, detrás de Gallardón está Lopus, que é fundamentalmente eso. Incluso a Iglesia, cando o perigro é da nai, e este además lo dice moitas veces,
Si peligra a vida da nai e do fillo, hai que primar a do fillo, non da nai. A nai que morra, que dá o mismo. Eso sigue dicíndolo. Sigue dicindo que é máis importante eso. O que non entendo eu de todo isto da iglesia, que estuvimos papaos moito tempo, é porque non bautizan as barrigas das mulleres, porque xa que está, en vez de bautizar, porque esperan a que viva e tal, non sei por que non as bautizan, xa, os óvulos, a ver, podían bautizar, porque eu non entendo eso, porque eles sí que consiguen eso. E despois de todo isto está volvendo o capitalismo en plan feroz, que sempre vai acompañado do patriarcado. O patriarcado para o fillo que va a tener a muller, que tampouco importa demasiado, é o patrimonio, su futuro patrimonio, su futura herdanza, ¿no? Entón, é lo que queren facer. Que a muller teña que cuidar 11 fillos, ou 2, ou 4, ou 3, e está o mismo. E además relega a función da muller a casa, porque tamén, por outro lado, están cortando en guarderías, en escolas, en dependencia, en todo eso, e quen vai cuidar os nenos? Quen vai cuidar? Quen vai cuidar? As mulleres, claro. Os homes e volven a culpabilizarnos de que os homes, que non hai traballo e que hai paro, porque as mulleres queremos traballar. Entón, si cumplimos a función del patriarcado y capitalista de reproducción y no de producción, entón estamos aí volvendo. Esas son todas as maniobras que fan e que dicen que eso, e empezan a decir que somos asesinas porque vamos a matar a unha vida. Eso é unha barbaridade, pero bueno, non teñen ni idea de que, o sea, es que outro día non estuve, pero hubo unha charla que había unha provida, e decía que aspira, non teñen ni idea de o que é a bioloxía, non teñen ni idea de lo que é, e eso, como dixo Marucci, non ten vida o sea, os óvulos ni nada, no efecto, non ten vida sin a muller, despois non pode ter vida cando nace, pero entonces tamén están con el concebido e no concebido, y el concebido tiene de cuando nace, no antes. Ahora, tamén hai que proteger, porque ahora, claro, si una quiere ter al concebido y darle todos los cuidados y decirle sanitariamente todo o que ten que facer, porque como tamén están recortando eso, a lo mellor quitan os análisis, quitan todo para las mulleres que deciden hacer. Bueno, fundamentalmente, a plataforma, en eso estamos todos de acordo, moitas organizacións o que queríamos era máis, como dice Marucci, que a lei do 2010, de feito fomos a Madrid a manifestarnos tamén por esa lei do PSOE, que non nos acababa de gustar porque era libre hasta as 14 semanas, pero despois ya dependíamos tamén de unha opinión médica, non? E nós creemos, as feministas creemos que a muller é libre de decidir, hai moitas circunstancias en las cuales incluso poden pasar esas 14 semanas. Entón, o único que os médicos teñen que poner son as técnicas de decir, aquí se fai de unha forma, se fai de outra, pero a muller pode decidir despois a 16 semanas, que sei, porque hai moitos casos, eso, que hai separaciones, hai violencia ou lo que sei, que quere abortar cando quería ese neno, pero bueno, cosas así, parecidas. Bueno, e outras veces hai 1000 circunstancias, ¿no? Nos queríamos que fora libre sempre, ¿no? Pero bueno, ahora, ante esta amenaza ya nos encanta esta lei. La que hai ahora nos encanta, no, porque é verdad. Despois non queren, dicen que as nenas non teñen dereito, o sea, as de 16 a 18 anos, pero si poden poñerse unhas tetas e teñen dinero, eu non entendo. O sea, poden opinar sobre o seu corpo e operarse, se pudiera, sin a opinión dos pais, pero, sin embargo, abortar, no. Isto é unha paradoja. E incluso, Aznar fixo unha lei, que non sei o número da lei, que un neno con 12 anos pode opinar sobre o seu tratamento si está en contradicción con o seu pai. De 12 anos.
Eso sacou a Aznar por os testigos de Jehová, que non deixaban que os nenos puxeran sangue. Entonces poden opinar os nenos de 12 anos, nenos e nenas de 12 anos para poñerse en tratamento se os pais non queren, e resulta que non poden decir se as nenas si queren abortar, ¿no? Este é unha paradoja, ¿no? O sea, para outras cosas, sí, eso, para operarse a nariz ou lo que seas, hai nenas de 16 anos que teñen cartos de heredar ou non, que cosas así, e non teñen que pedir permiso, sin embargo, para isto sí, pois eu creo que non, pero bueno, e normalmente, como dice Marucci, normalmente van con os pais, eso é lo normal, sempre hai casos excepcionales. Bueno, total, que nos queren meter outra vez nas casas e tal, e non podemos consentirlo, ¿no? Digo eu. E, bueno, entonces nos hemos unido todas, por eso decía que había una parte das feministas da plataforma que eso, pero bueno, que íbamos en más salón, falo moi mal galego, pero bueno, me está salindo como sei. Bueno, estamos aquí luitando, pero ahora es que levamos toda a vida luitando por esto, me cago en Dios, es que da pena. Y bueno, y quieren otra vez estructurar a familia como núcleo familiar, y entonces quieren incluso, ahora la familia no es una familia clásica, hay muchos tipos de familia. Quieren eso, relegar pues las familias de los homosexuales y lesbianas o incluso monoparentales, todo eso quieren quitarlo de un medio, ¿no? Porque también detrás de esto va a ir la reproducción asistida y todo el rollo, ¿no? Pero quiero decir que lo que quieren es hacer una familia como a clásica, o hombre, a mujer, a avós, todo, que para eles é lo más importante. La estructura social para eles é a familia, a base da estructura familiar de la sociedad é a familia, e de eso. Bueno, en total que nos van a joder, pero entonces hay que... Sí, ya está, ¿no? Bueno, entón vamos a facer como plataforma, bueno, hai moitas cosas máis que decir, pero ahora preguntades e ya está. Entonces, como plataforma, levamos todo o ano facendo cosas. Ya fixemos en junio unha manifestación que rodeamos a catedral, ou foi en setembro, ya non me acordo, tantas cosas fixemos. Todo o verano con protocolos e cosas así, concienciando aos xóvenes. Logo despois, en setembro, fixemos o 28 de setembro outra manifestación en Santiago. Foi esa da catedral, sí, foi esa, ya non me acordo. Pero bueno, fixemos en xuño tamén. E despois estamos facendo, hoxe foron ao Valedor de Pobo a entregar unhas alegacións. Coruña e Santiago fixeron o registro do corpo, despois estamos colocando pancartas, repartos de panfletos, concentracións, el día de la alerta feminista, el día que presentou Gallardón esto, fixemos lo que se chama alerta feminista e continuamos realizando aquí estas conferencias, estas charlitas e estas cousas. Despois, entonces, ahora a plataforma ten de cara ao 8 de marzo, nas localidades se van a facer as manifestacións, vamos a facer unha comparsa de carnaval. Entonces hai unhas cuantas por aí, despois se queredes vos apuntades. Unha comparsa de carnaval en la cual habrá as mulleres que teñen que ir con unha maletiña embarazadas, con unha maletiña a Portugal, a Londres, todo eso. Despois os sanitarios jodidos. Se van detrás los pobres que non saben que facer sin la clandestinidade, con mascaretas. Bueno, eso que lo explique ahí la jefa que está por ahí. Después, as autoridades políticas, as religiosas, como se fora Franco, bajo palio, e despois achuchando as autoridades políticas. Pero bueno, unha cosa así, unha comparsa. E despois o 9 de marzo faremos esa manifestación en Compostela, que tedes aí un cartel. Va a haber un autobús que saldrá da Praza dos Cabalos ás 10 da mañán. Hai un teléfono, se queredes os apuntades, ou se non, se lo dais a Raquel, que é la encargada aí, que é esto de aquí.
Vale. Decides xa si queredes ir, costará 8 euros. Entonces despois despois da manifestación habrá unha breve intervención de SES, Mercedes Peón, que máis? Uxía, bueno, varias. Sí, Está aí na porta. sí, está aí na porta. Vale, varias. E aquí en Vigo a manifestación do 8 de marzo tamén ten características o sea, da marcha, pero con símbolo, o sea, decimos o noso corpo, os nosos dereitos, tamén se refire ao aborto. A Consellería de Igualdade, bueno, o Consello Municipal tamén va a facer unhas festas, tamén con os dereitos reproductivos e sexuales e dereito ao aborto. O sea, es que este 8 de marzo la característica fundamental é o aborto, porque es que é fundamental, parece idiota decir que estamos luchando ahora por o dereito ao aborto, pero es que detrás deso queren quitarnos todos os dereitos ás mulleres, é importantísimo. Entonces, por eso mismo tamén están un pouco, parece polémico dentro do PP, pero bueno, é unha polémica suave, pero hai algo, porque hai moitas mulleres que, aínda que sean de PP, pues, están a aportar, que por certo, que son las que máis abortan, as do PP, pero bueno. Non hai ninguna estadística. Te digo eu, bueno. Nada máis, si me olvidé de algo, decímoslo, non me acordo. E bueno, e vamos a continuar despois. En marzo faremos máis charlitas e despois, bueno, máis charlas desde dicimos, así vamos facer. Imos levar unha pancarta ao fútbol. O fútbol, sí, unha pancarta ao fútbol. Evento cos concertos. Sí, un concerto, e como hai tantas ideas, despois para facer así. Sí. As coplas para a comparsa do entroido. Sí, que me han traído a las coplas, ahí hicieron una copla. Bueno, tienen muchas ideas. Bueno, y nada más, si queréis preguntar, aquí está el... Tamén as charlas, porque normalmente fans as charlas e vai sempre a xente que é favorable un pouco o tema do aborto que falábamos antes fora. Tamén aproveitar para animaros a xente que non estades participando na plataforma, que vos animedes, porque supoño que esta é unha loita que temos que estar na rúa, supoño que día sí, día tamén, e nos vai unha carreira de fondo. Entón, aproveitar tamén as charlas para que vos animedes a participar na plataforma ou na comparsa, no que poidades, claro. Eu queria facer unha pregunta en relación ao tema nos embarazos de risco no traballo, porque antes, por exemplo, estaba cando unha muller, unha traballadora queda preñada, vale, hai que mirar o posto de traballo que non sexa tóxico nin para a propia muller, nin para o feto e demais. Pero claro, cada vez eso está recortándose. Entonces, si antes había un suposto que se consideraba de risco, como podía ser traballo de noite ou a interestación e demais, perdón, estou afónica, eso vai se prolongando no tempo, é dicir, cada vez as obrigan a permanecer nun posto de traballo tóxico por sustancias químicas, polo que sexa, ata cada vez máis semanas. Entonces, non é absolutamente contradictorio co discurso que teñen de prohibir. Pero de momento, bueno, hai cousas que non cambiaron, que como de momento siga habendo a lei de 2010, que siga habendo, está en vigor, que a lei que está en vigor. Estas cousas que dices ti de risco laboral, en principio, eso sigo contemplado. Eso está contemplado na lei. Vamos a ver, está contemplado na lei. Os supostos de está contemplado na lei. Despois que pasa? Bueno, a lei, o sea, unha empresa con produtos tóxicos ten que pasar unhos controis de seguridade ou de calidad, que dicen que ali hai produtos tóxicos e as condicións en que se ten que traballar en esa zona, e se hai unha muller embarazada, que igual teñen que cambiar de posto de traballo. Unha cousa é a lei. Dicen que a lei ainda non sigue sendo a mesma. Outra cousa son as condicións laborais en que se está vivindo,
Entón, se ti igual dices, mira que eu estou embarazada e tal, igual te dicen carretera da Vilés. Entón, o sea, que a lei non cambiou. O que están cambiando son as condicións de traballo, para a cantidad de paro que hai, que a xente, as mulleres poden ter medo a defender un dereito que está, non? Eu creo, porque a lei de momento eso non cambiou, non? Pero o que sí que está cambiando son esas condicións. O decía as condicións que impoñen as mutuas para dar xa baixa por embarazo de risco. E cada vez son máis estrictas. Claro, pero que eso, claro, pero como a lei de dependencia, entende? O sea, cada vez recortan, que fan xa a valoración, e se antes tiñas un 58, ahora te poñen un 28, co cual tiñas dereito a 600 euros, e con esta cosa danche 200. Que aí é moi perverso toda a historia, o sea, as mutuas están de caza e captura das mulleres que están de baixa. A lei non cambiou, non? Pero a mutua está ali, tal, pues, que xa se está, pasas aí para a mutua, e xa podes volver a traballar. Entón é moi perverso a cosa, porque a lei aínda non cambiou, está na mesma, pero están recortando por todos os lados, están apretando cada vez máis. Claro, que dicir, bueno, que é así, non? Ainda que a lei non cambiou, o sea, como a lei esta que temos ahora 2010 sigue estando en vigor. Está. O sea, ti pasado mañán quedas embarazada e podes ir a facer unha interrupción de embarazo hasta a semana 14. Está aí. Que, como todo isto está pasando así, a xente está pensando que xa non está. E por eso digo que está en vigor, porque a xente pensa que xa non está. E fai pouco no hospital unha muller que se lle complicou o embarazo moitísimo, é un embarazo desexado, e hubo que plantexarlle que non seguir coa opción de non seguir. A muller dice, e agora como fago? Se agora isto teño que ir ao psiquiatra. Non, o sea, claro, non. Claro, fai pouco que hubo unha no Parlamento que dixeron que os de PSOE que retiraran o anteproyecto e os de PP votaron que non retiraban o anteproyecto. Entón, tal como deron a noticia, parecía que xa estaba a lei en vigor, non? Porque a mí xa dice, ai, Dios mío, xa no que nos veo... Non, o sea, a lei, de momento, sigue en vigor a que está. E isto dos dereitos do risco laboral sigue estando o mismo, pero están caza e captura. Entón tamén quen fai a lei fai a trampa. A ti chamante de inspección ou da multa, tal, ti pasado mañán, pones ao posto de traballo, estás ali, te sentes fatal e tes que ir aos urxencias. Que a lei e a trampa están todas juntas. Entón ti podes ir aos urxencias, en urxencias dicenche que ti tens que facer X días de evitar esforzos, co cual teñenche que dar unha baixa. O sea, que tamén en todas as leis hai que buscar, como decía aí no vídeo, hai que ser inteligentes, non? Entón, hai todo unha serie de... se pode... E non, tens que caer no medio a que te van a despedir. Que é difícil, non caer en ese medio. Sí, sí, é moi difícil. É complicado. E que creen que ya está a lei, me pasou a mí collendo alegacións, pero non está esa. Claro, entiende, no, pero que no, me pasó, decía, la jefe, ver a televisión a medias, o os telediarios, o que quere. Eran as noticias como as queren dar, claro. Porque se ti xa das por feito aquelo, xa non tens nada que facer. Bueno, de certa forma, non? Claro, ella non pregunta. Se ainda non está, tens máis posibilidades de que non se... Sí. Moita xente pensa que dice, no, isto é unha cortina de humo para olvidar os outros problemas que temos, pero non van a poder facerlo. Eu creo que sí. Quitarán lo de a malformación, pero outro non. Moita xente te dice, no, isto é unha cortina de humo que queren facer os de PP para que estemos distraídas. Claro, pero ainda que sexa unha cortina de fume, se resulta que realmente lles vale como maniobra de extracción e terminan levando a cabo, a mí dame igual que o resultado sexa porque é unha cortina de fume ou porque fixeron a propósito. A cuestión é que non pase. A súa intención é... A intención neste caso, a ver, eu creo que a intención teñen miles. De volver outra vez a meternos na cociña e que teñamos que ter un varón que nos tutele e que nos dé permiso para abrir unha conta bancaria,
até volver outra vez ao rollo da familia ou digo a familia tradicional. A ver, monorradiactiva, efectivamente, que é unha expresión que usamos así moi a menudo. Eu, a ver, o da protección á familia parece moi ben. Eu son viúva, criei 3 fillos adolescentes con unha pensión de 300 euros. Unha protección á familia. Entendes? Que mo expliquen. Claro, que non era unha familia tradicional, xa era monoparental. Vale, acabo de caer usado da burra. Pero quero dicir que pode haber 1000 razóns, pero tamén cada unha de nós temos 1000 razóns para intentar evitalo. E se quitan a educación sexual e todo eso, ou non habrá máis. Eu escoitaba yo outro día, por exemplo, a un destos, ademais era un home de Provida e non sei que decía que había que prohibir o aborto porque cada ano morrían non sei cantos miles de mulleres por abortos clandestinos. Eu decía, a ver, señor, desperte que acaba de dar usted un pro e el contra. Pero, como hablan esos argumentos? Seguro que non entendo. Quieren autoconvencerse. No, incluso aquí decían, no, vamos a legalizar el aborto. Lo pone ahí, en su ley. A legalizarlo solo en los supuestos que ellos dicen. Pero es un absurdo, pero te lo dicen así, no, nosotros vamos a legalizar. Esto vamos a regular la objeción de conciencia. Regulamos porque ahora los médicos al entrar y coger una plaza a los 5 días tienen que decir que son objetores. Vamos a regular lo que ahora no está, ahora está desorganizado. No te jode, te regulas la objeción de conciencia. Los médicos 5 días al coger. Claro, pero, a ver, un pouco o da lei do aborto como se hai unha lei que nos obliga a todos a ser veganos ou a todos a ser carnívoros. É dicir, é meterse con... Claro, porque non é algo, vamos a ver, as leis de tráfico, por exemplo, que che prohíbe conducir a máis de 120 pola autopista. Eu entendo que eso si é algo que nos afecta a todo o mundo, porque que outro conduza a máis de 120 se me leva moi importante, ten uns efectos para mí, pero que eu aborte non ten uns efectos para ninguna de vos, ou que coma carne. Eu é que non entendo como a xente non tienen menos población, menos obreros, menos esclavos. Menos esclavos para trabajar, que aunque la mayoría se tienen que ir ahora, los jóvenes los tenemos por fuera. Pero bueno, no tienen, ese es su concepto, la base de la sociedad. Es ese. Que hai un trasfondo do patriarcado, que se lle está indo das mans e teñen que volver a agarralo de novo. Teñen que poñer as mulleres outra vez como estaban antes, porque senón botámonos en riba, o sea que non pode ser. Está que botan chispas, a Igrexa non admite que as mulleres estemos por riba, o sea que sexamos máis inteligentes, que accedamos a todo quanto hai, que esteamos aí, non? Eles queremos na casa metidos para cuidar os seus fillos, para cuidar as súas nais, os seus pais, a eles cando enfermen e todo eso, porque somos máis cariñosos, porque somos máis dulces, porque claro, van seguir as mans, as sumisas. Es nuestro papel de gravidad, es nuestra función biológica. porque quen fai nesas leis todas son eles, non son as mulleres, son os homes. Esas mulleres eles que apoian, pero que les fan son eles. El Labrador lo dijo, que la mujer que tenía hijos se realizaba como mujer, ¿no? Somos afortunados. Mismo a lei, o sea, o presuposto de violación. O sea, violación, si poñemos que hai vida, vamos a ver, e vida hai. Vida hai, é vida humana, evidentemente, non é vida canina, porque non, é vida humana. Unha cosa é vida e outra cosa é persona. Entón, vida hai. Entón, si defenden o non nacido ou concebido, si en caso de violación, como el honor está mancillado, entonces aí xa non respetamos este non nacido, e si é por, digamos, entre comillas, placer, que quedaste preñada, xa non podes decidir. Vamos a ver, o sea, a vida é a mesma. O sea, é claro que hai vida, evidentemente que hai vida, o sea,
Porque vida tamén non ten unha planta. Claro, e vida tamén é os óvulos que temos nos ovarios e que se perden cada mes que tenemos a regla, o sea, pues, tampouco estamos cometendo un asesinato cada mes, o sea, que porque claro, Asesinas en potencia. cada home que lla cura aí vai millón, non sei cuántas millóns de veces é asesino porque perde aí non sei cuántos millóns de reproductores que están vivos, claro, vamos a ver que, o sea, vida, claro que vida. Ya se le ocurrió decir a uno, no sé, de Granada, que los que se masturbaban eran asesinos. Eso ya se supo que era mal para la cabeza. Está mal de la cabeza. Se iba proyectando. Tú decías que no, pues ya lo digo, fue de toda la vida. E a porcentaxe un pouco de médicas ou médicos que queren practicar o aborto, o tema da excepción, como se xestiona logo que... Mira, ahora, bueno, o que se vai a xestionar despois non se sabe, porque a lei está, o anteproyecto totalmente turbio, oscuro, non se entende nada, o sea, porque eso, pues mira, dos especialistas que non sean do mesmo hospital. Isto porque vai, isto vai polas clínicas de interrupción de embarazo, que acreditadas, que estaban dentro da lei, cos criterios que teña este país de... Entón, tiñan ali un psiquiatra que acreditaba o problema de saúde psíquica da nai. Entón, ali tamén había os especialistas de gine que facían a interrupción. Porque a historia de que non sea no mesmo sitio vai por aí, porque senón, se eu che fago o informe no xeral, te vas a abortar Ourense, o sea. Entonces, ahora, con esta lei, o que había era que o sistema público tiña que asegurar a asistencia. Estaba dentro da carteira de prestacións do Sistema Público de Saúde, estaba contemplada a lei, o concepto de interrupción, non? E que pasou? Pois é moi distinto dun sitio a outro, o sea, hai comunidades en que, pois, Pamplona, foron ali os sectores casi todo o mundo e estuveron a punto de linchar a unha ginecóloga que se lle ocurriu ao principio da lei de 85 decir que non era o sectora. E o que ten a lei até agora é que ti podes declararte o sectora nun momento determinado. O sea, non podes dicir, bueno, vamos a decir, ti podes dicir que eu son o sectora para toda a vida, ou se eu, por exemplo, meu jefe quere, a mí pasou, o jefe quiso me obrigar a facer un aborto a unha muller que non estaba de acordo, e me declaro sectora. O sea, en este momento a lei ti te podes declarar o sector no momento que sea. Para cada caso ti podes decir se o sectas ou non o sectas. Pero o sistema público contempla que tenga que haber un número de profesionales suficientes para facer esa atención. Pero esta lei do 2010 non é igual en toda España. Entón, exactamente canta xente hai o sector ou non hai o sector non se sabe. O sea, aquí, na nosa área, hai moitas sines que non son os sectores, o sea, hai un amplio número, está como normalizado, é parte da asistencia, o sea, no 85 ti poñías unha medicación para empezar a inducir un aborto, e o que estaba de guardia pola tarde retiraba, porque ele decía que era o sector, pero perdona, o sea, ti non estás facendo nada, a que decidín eu poñer este tratamento, son a responsable, son eu, non eres ti, pues se retiraban, o sea, que eso pasou. Ahora está como normalizado, aquí está normal, o sea, hai bastante xente que non é o sector e que fan os abortos sin maior problema. Non hai, pues igual que hai un parte de quirófano para operar un quiste do ovario, pues hai un parte de quirófano para facer aspiracións por interrupcións, o sea, sin máis. Que vai a pasar despois non se sabe. Como é a lei? A lei é moi oscura, é moi turbia, non está claro, é todo moi retorcido, moi... Porque eso de mismo a enfermedade que ten que ter duración no tempo, e dices, bueno, vamos a ver, esto, todas as sociedades científicas de profesionales están un pouco doídas de que non se lle consultou, non se lle preguntou a ningún, e as ainas que son, que sea, de ginecoloxía a nivel de Estado español, son fachas a Dios, o sea, eles o que dicen é que non lles preguntaron, dicen que ten que haber unha lei consensuada por todo o mundo, o sea, que eles estarían polo cambio da lei. Pero, canta xente vai a ser o sectora? Pois todo depende. Todo depende de quen este no poder, porque se a min estou no aire, estou contratada mes a mes, o que está no poder dice que está en contra do aborto, pois eu vou dicir que igual son os sectores, non? Hai un pouco como as condicións de traballo, todo depende. Pero vamos, que é unha cousa que está como moi normalizada nestes momentos, o sea, moi normalizada.
Hay otra consecuencia de lo que sea un psiquiatra, el que envíe el informe, son dos, ¿no? Dos, y que sea permanente, que es en el historial médico de la mujer, ya queda que está mal de la cabeza. Luego, si tiene que tener la tutela de un futuro hijo con una separación, se lo van a quitar porque ella ha sido diagnosticada de que está mal de la cabeza, que está psíquicamente mal. Es otro de los problemas que hay también. Hay un mogollón. Pero bueno. Bueno, hola, ¿qué tal? Varias cousas. Primeiro, non quería agradecervos que proxectedes o documental de clandestinos, porque, bueno, eu son argentina, vi moi preto o que é o que son os abortos clandestinos, que producen varias infeccións e demais cousas, e non puiden verlo porque cheguei tarde, pero da igual, gracias por iso. Bueno, outro lado unha pregunta que ten que ver co turbio da lei, non, que falabas antes, porque hai como unha especie de baleiro nesta lei que, por exemplo, unha persoa que non ten actividade cerebral é morte cerebral, ou sea, unha persoa morta, pero un feto que non ten actividade cerebral é unha vida. Entón, como se come iso, non? É como hai non sabemos. hai por un lado algo moi turbio e por outro como por donde tirar, non? Disto. De que pensades, non? Bueno, e por outro lado, que me apunta todo, o carnaval, La lista, es que los del día. a copla, todo, bueno, y ahora, bueno, luego pues deixamos uns... Y una cosa importante que lo dijo antes Laura, es tiene que ser constante y todo lo que tengamos a nuestro alrededor, comentarlo constantemente, porque parece que a veces estamos trabajando y que la gente sabe las cosas y a veces no las sabe y hay que ser rebeldes, hay que ser. Ayer me gustó mucho, los chavales, una chavala decía, porque estaban condenando la violencia de las calles, si no nos hacen caso de otra forma, de alguna forma nos van a tener que hacer caso. Porque llega un momento determinado que parece que no nos hacen caso, pero tenemos que hacer algo. Claro que hay que pelear con todas las fuerzas, en todos los campos, pero bueno, este a las mujeres nos atañe, y a los hombres también, porque es que luego tampoco les van a dejar apoyarnos, ¿no? Y lo que decías de eso, pues nosotros tampoco entendemos. Claro, pero puedes apelar legalmente a iso. Claro. Porque poderías, porque... Primero ten que salir a lei, a ver que... Claro, bueno, sí. E despois, que vida, que calidad de vida. É que aquí estamos ao principio da vida e ao final da vida, é o tema de sempre, é moi delicado, moi... que costa afrontar, non? O sea, ti pode ser vegetal, estás entubado, conectado a un respirador, que respira por ti, menteche no estómago unha sondiña con alimento, o corazón bate, estás viva. Estás viva. Eso é vida digna para mí, non? Claro, é a vida cando desconvén tamén. Claro, o sea, que decir, non se preocupan, claro, que decir, non se preocupa por xente con discapacidades que ahora están en peores condicións, para nada, o sea, non lle preocupan as guerras que morre xente aquí, personas, tampouco, venden as minas, se venden todo, eso é outra vida, o sea, a vida é que ahora están aquí cada non nacido porque... Aparte defenden o dereito á vida, pero os enfermos oncolóxicos tamén pagan parte das medicacións que tienen. Que dereito á vida. Sí, y ya durante toda la vida muchas veces hay enfermedades que hacen tener dependencia y resulta que no está protegido eso, que están medio abandonados. O sea, es que porque ya no es el que sepas ya dentro de la barriga, es que muchas veces eso, una meningitis, una tal o lo que sea, o un accidente, hay muchos dependientes que necesitan esas ayudas y ellos les importa 4 pitos. Bueno, quieren que los cuidemos las mujeres y estamos en casitas. Bueno. É que, a ver, desa forma se veñen ao mundo nenos con discapacidades importantes
é unha forma de hipotecar o pobo e que o pobo non se rebele. Porque tes unha hipoteca, por así decirlo, non? Tes un fillo que ten unha discapacidade que precisa dos cuidados e dos cartos, é a única maneira que teñen tamén eles de facer que o pobo non se rebele, que non se as rúas e E que tenga dedicación 24 horas al día. claro. E de todos os xeitos, o de os malformados son unha parte mínima dos abortos, é un 3%, o sea, son 3.000 ao ano, tampouco, é dicir, a nivel de número, o sea, que é moi perverso todo, entens? Porque xa botando contas, o sea, eres que, o sea, ti empezas a ver os gastos que supón crear este mundo, unha criatura, aparte do daño psicolóxico, de sufrimento, a nivel de contas, os gastos que fai nun hospital, que non dá. Porque supón, o sea, hai criaturas que viven nun hospital ou están 3 días na casa e volven a ingresar. O sea, hai condicións de vida que son moi difíciles. E de todos os xeitos, a mí me parece o máis grave da lei, o sea, isto dos malformados, eu creo que probablemente podese, non? Que non o contemplen, non? O problema é outro, o sea, o problema é o 97% dos abortos, que a muller decida libremente se sigue, se é nai ou non é nai. Iso é, para mí é o problema fundamental. É o fundamental, porque é o maior número de abortos. Os malformados tampouco que estén salindo como champiñós así, como, o sea, Pero que é unha maneira de... claro que é unha maneira, pero que dice que o grave é o outro, o sea, ter que ter igual 5, 6, 8 de fillos, ou se sabe cuántos. Pero a mí non me extrañaría nada que fixeran eso xa a mantenta desde o principio, porque eles están moi afeitos a facer, a puñer no candeleiro unha lei donde despois a van mellorar. Entón, primeiro poñena moi mala, malísima, para que despois a xente proteste e logo nos somos que iso foi o caso. O sea, que non me extrañaría nada que agora vayan a recortar o das malformacións, pero o importante que é o que lle interesaba, siga adiante e en riba lle teñamos que agradecer. Sí, pode ser. Sí, seguro. Unha vez que ides a facer en Compostela. Non sei, que non estive. Bueno, esa manifestación será en Compostela, el 9. Sí, ese sí, pero non estou na plataforma participando. Teño máis lembras. Sí, pero tamén teñen actividades. Se hicieron eso del registro, que al final no sé cómo fue. Eso está moi ben. El registro del cuerpo. Sí, de feito de mujer hai xente que se está participando, pero se teñen esa reunión. Bueno, algo máis? A seguir peleando. Ben, realmente o máis triste é iso, que a muller, pois, ao final, por eles, non íamos a ter nos están impoñendo ser nós a forza. E nos están intentando dominar, como sempre. Quero dicir, volvemos para atrás. O mismo goberno facha que había daquela, e volvemos a estar na mesma. E que iso que habrá que seguir loitando e a ver, pero de lo negro, realmente dese negro. Non sei, recordache cando a nai che contaba que non deixaban ir a muller á misa cando tiña regla, por exemplo. Parece que volves a eses mismos casos, non? Volvemos outra vez para atrás. Hoy lo de la misa no sabía, yo sabía lo del baño, pero la misa no sé. La mayonesa. La mayonesa también. Pues sí, que No puedo decir lo de la mayonesa. Era una enfermedad. Estamos volviendo. Ah, y las demás chorizos tampoco. Sí, pero la misa no sabía. Está mal, Sí, de hecho la expresión estoy mala. As cousas do mes. Estamos volvendo a mes. No se veía como algo natural. Como algo muerto. Bueno. Lume. Eso, lume. Por ver as tres, se non nada máis. Xa nos vemos por aí. Vámonos na rúa, non? Iso. Eso, na rúa.